Partido Popular quérese cargar os hospitais comarcais, vamos, a súa folla de ruta está clarísima, porque non están contratando especialistas, están nos deixando, van a deixar un hospitais de crónicos e o que pretenden é cargarse os hospitais comarcais, eso teñeno clarísimo. En Monforte levamos un ano xa sin digestivos, sin varios especialistas e non teñen ningún interés en cubrirlos. Eles o que van facer a partir de agora é contratar na EOXI e deixar os hospitais con internistas que atendan os casos de digestivo, cardioloxía e todo isto. E toda a xente, ao final, para facer probas, terase que desplazar a Lugo, co que isto suporá para a población. Isto é un retroceso moi grande na sanidade pública en canto aos hospitais comarcais e a súa folla de ruta. Pretenden cargárseos e non hai nada que facer.